Boa tarde, Viveiro. Estos micrófonos fan milagros. Boa tarde, Viveiro, e sei que cando digo Viveiro digo todos os presentes. Hai un dogma laico non escrito que dice que de Viveiro son os que naceron en Viveiro, os que viven en Viveiro e os que chegamos a Viveiro con ganas de ser viveirenses e de mergullarnos na vida do povo e da xente. Por lo tanto, digo boa tarde, Viveiro, e boa tarde a todo o mundo de Viveiro. Benvidos, gracias por acompañarnos. Estamos, o aplauso é por vos. Ás veces pido un aplauso inicial e ese aplauso é por vos, precisamente para os que estades dese lado dunha línea intangible que parece que nos separa, pero que non é verdad, que nos une entre os de dentro e os de fora, que nunca é fora. En fin, algo que nos une, por eso o aplauso é por vos, que sin vos non tería sentido nada do que aquí faigamos. Edición número 45 da Mostra. Mostra que empezou aí 46 anos en 1979. Mostra que podía ser a 47 se o COVID non se houbera atravesado nas nosas vidas, pero señal de que o COVID foi superado mesmo no tema do baile, da canción, da música, e que seguimos, e vamos na 45. E é como se desde o primeiro momento nos estuéramos preparando, todos vos e nós, para este momento. Temos 45 anos de experiencia de mostras. Claro que Vagos da Terra ten moitos máis anos detrás de experiencia. En fin, Vagos da Terra organiza esta mostra folclórica internacional, número 45. Sempre comeza Vaguas estas mostras. E vai non comezar este ano con unha peza, Remos sin lanchiñas, que se considera plenamente de Viveiro polo ambiente, pola tradición, porque prácticamente desde o comezo esa peza se interpretou, se tocou, se bailou diante de todos vos. E Vaguas da Terra en esta ocasión especial, bueno, ten tamén unha componente especial. Mencionaba onte a noite que isto empezou con os rapaces no ano 79, sigou con os rapaces que eses rapazos que 20 anos despois tueron fillos e que tantos anos despois teñen netos e poden xuntarse, de feito, xúntase neste escenario nun ou noutro día as tres generacións, avós, pais e netos que bailan para todos nós, que bailan en Viveiro para Viveiro. Bueno, este é un caso especial, este é unha rapaza que se chama Mariña Geimunde, que eu conocín moi nena bailando en este escenario, que leva ahora 15 anos sin bailar e que baila ahora porque sei que fixo no seu momento unha promesa electoral, foi, dixo que se conseguía ser alcaldesa bailaba na mostra, e as promesas electorales e as outras hai que cumprilas, polo tanto, Mariña Geimunde vai bailar agora nesta primeira peza. Empezamos, Remos sin lanchiñas, Vaguas da Terra, de Viveiro para Viveiro e para todo o mundo de Viveiro.
Comenzarvos de Viveiro, farán tamén un intermedio e na clausura tamén actuarán. Nesta mostra interveñen a compañía de danzas tradicionales Kirguiguaira de Chile, o ballet folclórico Jammu de Senegal, Cespol Piesli de Polonia, o grupo etnográfico de Areosa de Portugal, Coros e Danzas Francisco Salcillo de Cieza, Murcia e, naturalmente, Vaguas da Terra. Veñen a continuación o grupo que representa a Senegal, un grupo que foi fundado o ano 2008, que está vinculado ao Centro Cultural de Yoff, que é un barrio mariñeiro de Dakar, no que viven especialmente pescadores cun idioma e cunha cultura propia. As súas impresionantes danzas combinan movementos cheos de enerxía cunha espectacular acrobacia basadas no ritmo mubala. Este ritmo obtense cos tambores sabar utilizados durante séculos polos senegaleses. Nesta primeira intervención van a actuar unha danza sabar. Sabar é o nome dun instrumento de percusión tradicional de Senegal que se utilizaba para comunicarse entre os povos, da mesma maneira que aquí podíamos ter berros dunha colina a outra, ou colocación de pezas para que viran polos colores algunha novidade. Ali comunicábanse con este instrumento que podía alcanzar unha conexión de hasta 15 kilómetros. A danza é moi popular no Senegal, estando presente en todas as celebracións e cerimonias, principalmente na etnia Wolof. O sabar tamén ten un lugar na medicina tradicional desta etnia, dicíndose que o ritmo pode dominar o espírito e aliviar os trastornos mentales. Música do Senegal na Mostra de Viveiro.
vai actuar a continuación acompañada de danzas tradicionais Kirki Guaira de Iquique, Chile. Somos do norte de Chile, criados entre gaviotas e parinas, entre vento e deserto. O título precisamente significa El viento que danza. Elevan 36 anos facendo danzar o vento. En esta primeira parte da súa intervención van facer un cadro da zona central de Chile, donde cabe especialmente tanto a picardía como a elegancia do home do campo, do guaso chileno, un personaje típico de Chile. Actividades típicas do huaco chileno, onde os cantos, as danzas e, por suposto, a cueca chilena levannos a terras tan lonxanas. Bueno, é que desde o que antes vimos de Senegal a Chile hai un mundo, ainda que xeográficamente seña medio mundo aproximadamente. Van a ver vostedes, pois, con letra e música de Omar Contreras Ayala, Kirki Guaira de Chile, no cuadro artístico Estampa Guasa Chilena.
sí, que sí. La cueca y el chapecao, que no, que no. La cueca y el chapecao, que no, que no. El pequeño y la pequeña, que sí, que sí. No pueden quedar de lado, que no, que no. Una tonadita triste, que sí, que no. A la securiana, dulce esperanza, esta es la chingana de nuestra danza. A la securiana, dulce esperanza, esta es la chingana de nuestra danza. En la media luna la campana se juntaban las chiritas comadrear. En la media luna la campana se juntaban las chiritas comadrear. Un vasito que por ahí pasaba dio a una chinita sin igual. Y un vasito que por ahí pasaba. Póngale, compadre Lucho, zapatela por ahora, porque si le gusta mucho, con destreza se la enamora, ¡Ese paso! Pégale, pégale con otro. Brindo, dijo este guasito, por las chinitas de la calle, y para que salga más bonito, que estas guasas me acompañen.
sempre falamos do que ocurre no escenario. Normalmente non falamos do propio escenario. Se vos fixades, ao fondo hai un gran farol e dentro do farol unha parella que baila. É todo unha simboloxía do que pode significar este acontecemento desde hai 45 anos. Unha parella que baila, 100 parellas que bailan e un farol que vai polo mundo adiante ou pola noite adiante dando luz a algo que representa a Viveiro. É unha creación do grupo ODS, vellos conocidos de todos, viveirense, que tanto ten feito en este escenario naquela aquelarre da Ira das Meigas que está verdadeiramente na nosa historia máis cordial. Por iso pídovos un aplauso para os rapaces de ODS. E veñen a continuación os de Cieza, Murcia, que coros e danzas Francisco Salcillo de Cieza. Teñen 83 anos o grupo, eles todos son moi novos, pero o grupo ten xa 83 anos porque naceu o ano 1942. Desde entón non deixou de investigar, de rescatar, de divulgar o folclore daquela comarca. Quizáis unha das máis destacadas das súas intervencións foi diante de súa santidade o Papa Xoan Paulo II no Castelo de Castel Gandolfo en Italia. En canto a premios, ten o primeiro premio nacional en 3 ocasións do Ministerio de Cultura. Teñen gravados varios CDs, participado en programas de televisións de toda Europa e organizan o Festival Internacional de Folclore no Segura de Cieza, Festival CIOF, dirixindo ademais a Escola Municipal de Folclore de Cieza, con máis de 200 alumnos. En esta primeira parte, o vestuario é todos vestidos de diario. Son dúas xotas as que van a interpretar. A xota do 3, o nome ben, porque o número de persoas que participan cada grupo de baile é unha especie de cortexo de 3 persoas, 2 homes e unha muller, ou 2 mulleres e un home. E logo a Jota de la Parra, un baile de animación e de bulicio que se bailaba en Matanzas e no Entroido. Os de Cieza, Murcia, en Viveiro.
va la jodica la parra. Un, dos, tres.
Vai vir a continuación o grupo que representa a Portugal, que é o Grupo Etnográfico da Areosa. Pero antes, permítanme que mencionen tres organismos que fan posible que se celebre, especialmente este ano, pero ano tras ano, esta Mostra Folclórica Internacional de Viveiro. A Organización de Vaguas da Terra está fondamente recoñecida, agradecida ao Concello de Viveiro pola súa axuda, a Xunta de Galicia, tanto polo Departamento de Cultura como polo de Turismo, e o INAEM, do Ministerio de Cultura, Instituto Nacional de Artes Escénicas e Musicais, do que precisamente está connosco hoxe a subdirectora de Música e Danza, Ana Belén Falas. Estes tres organismos, xunto con outras diversas colaboracións, fan posible que unha vez o ano Viveiro se convirta na capital galega da música e do folclore. Agora recibimos os veciños, os que son veciños de máis perto, os de Portugal, os de Viana do Castelo, que é o Grupo Etnográfico da Areosa. Foi fundado no ano 1966, están a punto de cumprir os 60 anos. É unha asociación cultural chea de vida que defende e divulga o patrimonio cultural da rexión de Viana, con coñecemento, elegancia, viveza e autenticidade. Van a interpretar, por certo, como grupo, ten coincidido, afortunadamente, numerosas veces, cruzándose a súa trayectoria coa de Vaguas da Terra. Vámonos ver en Vira, Español e Pertegallo, o grupo da Areosa de Viana do Castelo, Portugal.
A Mostra Folclórica Internacional comezou o pasado xoves coa mostra infantil e juvenil, seguiu o venres coa mostra folk. Onte houve unha sesión especial a cargo do Grupo de Polonia e hoxe a Mostra Folclórica Internacional. Onte o Grupo de Polonia, nesta mesma praza ateigada prácticamente como a hoxe, ofreceu un repertorio de folclore de Polonia que verdadeiramente encantou os presentes. Chámase o grupo en Zespół Piesny i Tanka Lani, grupo Lani da Universidade de Ciencias da Vida de Poznań, Polonia. Naceu o grupo en 1974, incorporouse reforzo artístico e consolidouse en 1977. Está formado por 100 grupos aproximadamente e representan o folclore, actividades de folclore das 15 rexións de Polonia. Van interpretar agora nesta primeira parte Nowy Ład, que son danzas e cancións da rexión sur de Polonia, unha rexión montañosa onde se mesturan tradicións polacas, eslovacas e húngaras. Esta mestura é visible na música e nos bailes. As mulleres levan faldas rosas e fermosos corsés, os homes levan chaleco, pantalóns, en fin. Os de Polonia interveñen a continuación para dar esa primeira mostra de actividade nesta mostra folclórica. A partir de ali, se ao intermedio a cargo do grupo de Viveiro e logo unha segunda parte repetindo presencia con novas actuacións. Os de Polonia con esta intervención de cancións e danzas da rexión sur de Polonia.
falábamos entre bambalinas que sin os do sonido e os da luz non seríamos ninguén, porque a nosa mensaxe non se pasaría da primeira ou da segunda fila. Quen nos acompaña no servicio técnico é unha empresa que se chama Luz Son, un grupo de amigos que son de Lugo, que levan con nos, non sei se 40 anos posiblemente, e que son da casa por ese feito de que a repetición nos fai indo coincidir no tempo, evoluindo na mesma medida, e ao final resulta que todos somos parte do espectáculo. Gracias, Luz Son, polo voso son, pola vosa música, pola vosa luz e pola vosa compañía. Moitas gracias. Ahora yo voy a fotógrafo, que ficharon aquí. E agora, de novo, intermedio Vaguas da Terra. E pensando en Vaguas da Terra, a mí daban ver por lembrar aquilo que pasou no tempo do rexurdimento, que os escritores enzarzábanse en se a gaita galega ría ou choraba, se a súa música era leda ou triste. E foi todo un exercicio literario o que entre importantes escritores debatiron sobre o son da gaita galega. Bueno, isto ven a conto de que Vaguas da Terra un escoita vaguas e pensa que efectivamente poden ser de tristura, pero verdadeiramente as cousas hai que collelas en principio pola parte buena ou pola parte mala. As vaguas da terra poden ser vaguas de ledicia, dichosos os que choremos de ledicia, como moitas veces temos que chorar por tristura. Vaguas da terra, de novo, intermedio, dúas pezas seguidas, que son a pandeirada do Naseiro, ben cerca nos queda, e verbas garimosas. Esas dúas pezas que están no ADN de Vaguas da Terra desde hai máis de medio século. Vaguas da Terra, vaguas de ledicia, de contento, de baile e de música.
Vimos de contemplar un contraste armónico de dous estilos ben diferentes, unha parte dun baile que casi podía ser pacego da realeza de ceremonial e outro de viveza de festa na tolda, diríamos en Lugo, de festa popular donde todo o esforzo físico é consentido. Bueno, pois se iso é contraste é o que ven a continuación. Empezamos a segunda parte da mostra e veñe a continuación o ballet Jampu, que nos acompañou xa na primeira parte, o Jampu de Senegal, e que agora nos vai ofrecer a danza dos pastores. Representa unha sucesión de escenas da vida cotidiana da etnia dos pastores. Ocupan un gran sector no continente africano, especialmente na África Occidental, dedicándose especialmente á gandeiría. Dedícanse vacas, cabras, ovellas, mentras as mulleres se dedican ás tarefas do fogar, á terra, a buscar a auga do pozo, a facer a fariña. Os pastores chegan á casa cos seus produtos e fan alarde da súa riqueza. Despedida do ballet Jampu de Senegal.
E veñen agora os chilenos, compañía de danza tradicional de Quirqui Guaira de Iquique, Chile. Van a cantar as cancións dunha terra incógnita, das máis descoñecidas do mundo. Créese que o lugar máis lonxano é, no idioma antigo, a tradición decía que era o embigo do mundo. Os occidentales descubrirono un día de Pascua e quedoulle o nome da Illa de Pascua, donde os misteriosos moais están ollando o horizonte e lembrando non se sabe que misterios daquela terra. Gardan os moais os secretos da súa existencia. É unha illa que posee un clima cálido tropical durante todo o ano e que a historia solo recolle as súas cancións, poemas antigos, cantos, a memoria utida dos vellos cantores da illa, que os de Chile, pertenece a Chile, é unha illa que pertenece a Chile, a pesar de que está a miles de kilómetros de distancia, solo os cantores gardan lembranzas da historia da Illa de Pascua. Son os Quirqui Guaira de Iquique, Chile, coa historia en cantos feita canción da Illa de Pascua. Kote ariki mara marama Kotungoi ukatopa maria Kote ariki mara marama Kotungoi ukatopa maria Kote ariki mara marama Kotungoi ukatopa maria Vai vai atare ate ararona Kakutete kaina Vai vai atare ate ararona Kakutete kaina Kakutete kaina Kara korua kumaurima Kose barua kose isi kose kawaka Korua kuare kose kiana ete ariki Kara korua kumaurima Kose barua kose isi kose kawaka Korua kuare kose kiana ete ariki Korua kuare
vimos desoidar e contemplar a actuación dos representantes de Chile, que nos fai pensar na maxia e no misterio da herdanza que gardan da Illa de Pascua. Lembro que Filgueira Valverde fixo a súa tesis doutoral sobre a maxia e o misterio da sabedoría e da música popular. Ver aquí, pero son maxías e misterio que non porque veña de tan lonxe son menos máxicas. Nós temos a nosa maxia e o noso misterio, chamémonos Viveiro, chámese Cieza, chámese Areosa en Portugal, a maxia e o misterio acompáñanos sempre. Veñen a continuación coros e danzas Francisco Salcillo de Cieza, Murcia. Nesta segunda parte, o vestuario da rondalla e do coro e do labor ou diario. O baile das mulleres con traxe da muller da Horta, a máis representativa da rexión de Murcia, e os homes con traxe de luxo. En primeiro lugar, van nos ofrecer o fandango de Cieza, que é un baile regional de agasallo, de música, que recorda o fandango de Huelva, pero a forma de bailalo é moi ciezana, moi propia do país. E logo a jota de Cieza, é o baile máis representativo do grupo. Esta jota interprétase prácticamente sempre ao peche dos festivais que se organizan en Murcia. Destaca pola gran variedade de cambios, a ausencia de pasos violentos, é a única jota da rexión de Murcia que leva un estribillo bailable ao final. Despedida dos coros e danzas Francisco Salcillo de Cieza, Murcia.
No esa fotocita. Foi a despedida do grupo que representa a Cieza Murcia. E agora veñen os veciños de máis aló do Miño. Son o grupo etnográfico da Areosa de Viana do Castelo, Portugal. Este grupo ten representado a Portugal en numerosos festivais, nos festivais máis prestixiosos do mundo e colaborando coa organización das festas co Festival de Folclore Internacional Alto Miño. Por certo, que Paguas da Terra participou no Festival do Alto Miño na súa primeira edición. En Viana do Castelo o traxe ten a mesma forza, a mesma viveza que as danzas e os cantares
polo que a través do grupo etnográfico da Areosa tamén se pode admirar o máis vibrante dos traxes, a avianesa. Despiden a súa presencia nesta mostra folclórica internacional número 45 con 3 pezas que son A Vira, A Boa Viaxen, O Pai do Ladrao e Chula da Areosa.
último grupo dos convidados a esta mostra folclórica internacional, o representante de Polonia, que foi o grupo protagonista da sesión especial de onte á noite nesta mesma plaza. Grupo Lani de Polonia. Vai a interpretar dúas danzas que son propias da nación de Polonia. Kujawiak, que é unha danza tranquila, melancólica, na que as damas amosan os seus encantos para encandidar os homes. E logo o Berek, unha danza rápida, dinámica, na que os homes pasan diante das mulleres mostrando a súa habilidade, as súas habilidades e a súa forza. O grupo leva traxes tradicionais da parte central de Polonia, da rexión de Lodwicz, con bordados folclóricos característicos desta rexión en camisas e vestidos. Grupo Lani de Polonia.
Estamos para rematar, pero estamos para rematar coa actuación dos de Viveiro. E antes pedirvos que, cando remate a actuación dos de Viveiro, permanezades nos vosos asientos uns minutos máis e gardedes uns cantos aplausos para repartilos entre os grupos participantes que volverán a salir unha parella representando a cada un deles o escenario para recibir o agasallo que lles lembra que hoxe estuveron actuando en Viveiro, pero que tamén esperan recibir un aplauso novo de todos vos. Veñen de novos de Viveiro, vaguas da terra, que si ten vida propia como grupo, todo o grupo volca esa vida, esa experiencia, ese traballo de xeneracións nunha mostra folclórica da que agora imos a poñer punto final a edición número 45. Pero claro, estáse pensando na do 46. Supoño que estarán traballando nela.
O que sí está claro é que o ano que ven por estas datas volveremos todos a vernos aquí. Esa é a intención, volveremos todos, os que poidamos. En fin, que estades citados, convidados, invitados. Pero os de Mágoas da Terra, e veñen con aires diferentes, con aires musicais, con aires de paz e de festa, con aires de polca, unha das pezas máis garimosas, vistosas que teñen no seu repertorio, si isto é posible decilo sin ignorar moitísimas cousas máis. Aires de polca para despedir esta mostra.
Rematou a mostra, pero xa dixen, estamos citados para o ano que ven. En fin, Mostra Folclórica organiza Vaguas da Terra. Todos en Viveiro somos vaguas da terra, pero especialmente os que están no escenario. E chamamos agora a responsable, a alma mater María del Carmen Chipe, María del Carmen López Gómez, presidenta de Vaguas da Terra. Imos chamar a continuación ás autoridades e representacións que están aquí connosco para que participen na clausura desta mostra e na entrega de agasallos a unha parella de cada grupo dos que participaron en esta mostra. Así que, en primeiro lugar, temos que chamar a alcaldesa bailarina, hoxe bailarina, volvendo a tempos pasados, Mariña Gueimunde, alcaldesa de Viveiro. Vicepresidenta primeira do Parlamento de Galicia, Elena Candia. Ana Belén Faus, que é a subdirectora xeral de Música e Danza do Instituto Nacional, dependente do Ministerio de Cultura, de Música e Danza. Manuel Antonio Fernández Piñeiro, que é o director territorial de Cultura da Xunta de Galicia en Lugo. Javier Arias Fou, delegado territorial da Xunta de Galicia en Lugo. Isabel Rodríguez Vidairesa é a subdelegada do Goberno na provincia de Lugo. Santiago Sierra González del Castillo, subdirector de Relacións Culturais da AECID e o representante da UNESCO en España. José Guillermo Guillén, o inspector xefe da Policía Nacional en Viveiro. Carmela López Moreno, diputada provincial, e Patricia Otero Rodríguez, deputada provincial. Ana Fernández Rico, xuíza do número 1, da xuíza de instrucción número 1 de Viveiro. Rafael Cantero, que é o presidente de CIOF España, a Confederación de Festivais de Folclore de España.
Jesús Saorín, é o presidente de FACIDE, a Federación de Coros e Danzas de España. José Manuel Balseiro, senador do Partido Popular pola provincia de Lugo. Cronista oficial de Viveiro, Carlos Nuevo Cal. E o magistrado Óscar Soto Loureiro. Imos chamar a continuación a unha parella representante de cada un dos grupos que actuou nesta mostra. E en primeiro lugar, vamos a chamar a parella representante da Compañía de Danzas Tradicionales Quirquiguaira de Chile. Representantes de Chile que van a recibir os agasallos da alcaldesa de Viveiro e da vicepresidenta do Parlamento de Galicia. Chamamos a continuación o ballet folclórico Jammu de Senegal. Ballet folclórico Jammu de Senegal. Recibe os agasallos da representante do INEM e do director provincial da Consellería de Cultura, director provincial de Cultura. Parella representante de Cespol Pies Leitanka Lani de Polonia. Entregan os agasallos o delegado territorial da Xunta de Galicia e a representante do goberno, subdelegada do goberno na provincia de Lugo. Grupo etnográfico da Areosa de Portugal. Entregan os agasallos o representante da UNESCO en España e o inspector xefe da Policía Nacional en Viveiro. Coros y danzas Francisco Salcillo de Cieza, Murcia. Entregan os premios a diputada provincial e a xuíza de primeira instancia de Viveiro. E parella representante do Grupo Pagoas da Terra de Viveiro.
director de CIOF e o director de FACIDE España entregan os agasallos. E é un momento de despedida e eu quero repetirme e corrixirme. En algún momento dos anos anteriores, señalando o que tiñamos no escenario, repetín unha frase daquel clásico, aquel arzobispo, que señalando as súas tropas decía: estes son os meus poderes. Repítome, pero tamén corríxome. Visto desde aquí, visto desde Vaguas da Terra, visto desde a vosa situación, Mari Carme, os de Vaguas poden decir: estes son os nosos poderes, porque todos nós, sin vos, non seríamos ninguén. Gracias por poder e ser poderes. E hasta o ano 2027 que celebraremos a mostra número 46. Seremos un ano maiores, pero tamén un ano millores, un ano máis experimentados. Hasta o ano que vem.